Para o BNG, un proceso de humanización dun concello, como no que está inmerso actualmente Ribeira, non estará completado se non se aumenta o número de zonas verdes e vexetación. De aí que pidan a realización dun plan para reverdecer Ribeira, debido aos seus grandes beneficios. E a verdade é que Ribeira necesita, en estes momentos, máis verde e un poquinho menos de cemento. Vos sabedes que nós tiñamos feito unha enmenda cando se fixo o malecón precisamente para que se colocaran máis árboles no malecón. No malecón non se fixo, ao final conseguimos que se fixera ali na Praza das Heroínas de Sálvora, frente a onde vai ir a estación de autobuses. Dende o Bloque Nacionalista Galego apostan tamén pola eliminación das especies invasoras, como é o caso dos eucaliptos, nos montes e zonas forestais públicas, posibilitando así repoboacións con especies autóctonas. E apostamos por unha planificación ordenada na que se faga un calendario para eliminar as especies invasoras dos nosos montes, non? Tendo en conta que son zonas de forestais públicas, e polo tanto o que pedimos é que se planten árbores autóctonas en esas zonas públicas, que se quiten as invasoras e se planten as autóctonas.